El Depor sobre Bilbe en Ceuta y Bula Alti hacia el ascenso directo. Esto es Uno de 9, Uno es de Nuevo, tu podcast de confianza, pero eso tú todavía no lo sabes. Nadie ha sido obligado a decir este titular. ¿Qué tal, chicos? Una nueva victoria del Depor en el 92 con un gol de Altimira. También marcó en Songoville, ante la atenta mirada de mi compañera Bea, que ahora presentaré. Pero tengo, por supuesto, a mis compañeros que hoy me van a tener que ayudar un poquito más que otras veces porque tuve una boda el sábado, intenté ver el partido y lo vi, sobre todo la primera parte un poco, pero luego ya patiné. ¿Qué tal, Xurxo? Me tenéis que ayudar un poco. Moi boas, que tal? Aí estamos todos un pouco de luns, eu dormí un pouco tamén. Victoria do Depor, Eso es lo importante. vai sobrevivindo, a mí non me termina de convencer, pero algo terá, cando vai sacando os puntos, cando gañe no 90 e pico ou antes vai sumando, e está empatado empatado non, está no ascenso directo, empatado co terceiro clasificado. Perdió el Castellón outra vez. Exacto. Creo que para ser positivos, pero a min ninguén me vai quitar que así pareceme difícil seguir competindo e seguir sumando de tres, porque vexo un equipo con problemas serios de identidade. Estuvo un pouquiño mellor en Ceuta que en outros partidos, pero non me terminou de convencer o encontro, por suposto. Un Depor con bajas importantes, porque también hablaremos después de la lesión de Mella. Que creo que eso pesan que es importante. Na falta de identidade tamén, claro. Por supuesto. Y también tengo a Bea, a Rizado, que estaba muy contenta outra vez. Outra vez, é que... Madre mía. O sea, a primeira titularidade na primeira que ten, enchufa. O sea, para dentro. Pero hemos demostrado que está preparado de sobra. Sí, a ver, non sei se para tantos minutos, pero bueno, despois eso falaremos no Power Ranking. Lo comentaremos. Y también está, por supuesto, Jorge Lema con nosotros. Hola, ¿qué tal? Hablado un poquito con Jorge, vosotros. Que Lucía se va. Que Lucía Hoy está... celebramos el primer cumple del podcast. No, Me voy a levantar un segundo. no, por Dios. Non vamos a cantar. Por encima, no. No le vamos a cantar porque no le gusta, ¿vale? Non vos queimedes. Uy, a verla. Uf. Madre Ahí está, Con la suerte bien. nos conformamos. Moitas gracias. Ahí le queda. Jorge quere matarnos ahora. Sí, moito ahora. Pero- Ademais, El primer cumpleaños del podcast, para os chicos. que se fagan preguntas e tema de interrogación, cumplo 27. Mejor así, está muy bien así. Jorge, ¿qué tal? Sí, ¿Cómo moitas viste el gracias. partido? Ben. No, ben, non. Peor, o sea, vin o partido ben, pero eu non son como Xurxo dos que se retracta despois dunha vez de visto. Onte tuve vendo un anaco do partido outra vez, a min sigue sin gustarme o equipo, e reafirmo no que vin o sábado. O sea, pareceme que o Depor a nivel colectivo ten moitísimos problemas. E que calquera rival, neste caso Ceuta, que é un bo equipo, sobre todo na casa, calquera rival lle crea moitísimos problemas, pois eso, o sea, non é capaz, o Depor nunca é capaz de presionar os rivales, o Depor nunca é capaz de salir co balón. Outro día, casi como que dimitiu desde o minuto 1, o sea, cantos balóns largos. Era o plan xa. Balóns Era o plan, largos. sabían que iban a apretar arriba e xa Sí, xogo directo claro. sobre Vigo. Falábamos a semana pasada, non? Dese comentario de Hidalgo de decir, no, es que cuando te vienen a pares hai que ganar los valores e tal. Non sei, pero bueno, eso, o equipo sigue ganando. Decíamoslo tamén, que creo que foi despois de Real Sociedad B. Eran 14 en 28, ahora son 30 en 15, o sea que é un 50% de victorias. Que a nivel de números é incuestionable, máis alá de que eu, como di Xurxo, tamén creo que isto en algún momento don fútbol. É que hai un punto aquí que os que son máis críticos coa identidade do Depor, co xogo do Depor, que non nos termina de convencer o que vemos. Moita xente que di, bueno, pero es que cuando llevan 30 jornadas y estás segundo, no puede ser casualidad. No llevas haciendo 30 jornadas algo mal y estás aí de casualidad. Por suposto, é que o Depor non leva 30 xornadas facendo un mal fútbol ou tendo unha identidade pouco clara ou tendo moitas dúbidas. Creo que isto empeza a partir da jornada 10, 11, 12, na que o Depor empeza a ir ao tran-tran. Empeza con esa mala xeira de partidos, logo, si lembrades, fai 5 vitorias consecutivas, tamén daquela maneira que non nos convencía nada, outra serie de dúbidas, e ahora mismo está outra vez nesa boa xeira sacando os partidos. Pois eu creo que con
cun punto de puntualidade precisamente, de acerto nos momentos decisivos que tampouco é sostible, e así vas sacando puntos e eres un equipo que vai competindo a mí e sobrevivindo. Tamén me parece clave ter futbolistas, Claro. Claro. ter pezas individuales que en Claro. algúns casos están moi por encima da categoría, como é o caso de Altimira. Non para marcar goles, pero sí para xogar. No, pero para xogar e para incluso marcar goles, porque cantos laterales dereitos, sabes, que poidan ter ese, que o propio el mismo di, non? De decir, no, que levaba varias xogadas centrando, precipitándome. Cantos futbolistas hai na categoría laterales dereitos que teñan esa templanza nese momento de decir, no, pois hoxe ou agora non vou centrar, ou como falamos o día de precisamente en Zubieta, non? Loureiro e o propio Alti de, non vamos facer a xogada que pide de darlle a Coagliata, que Coagliata mete o balón a olla, non, vamos parar, vamos buscar a Mario por dentro, o sea, de momento que eso tamén vale, O sea, eso tamén, ter xogadores por encima de categoría, así se ascende. Hombre. Claro, efectivamente, pero bueno, que a min o equipo sigue me dixando outro día na segunda parte, ostras, é que o Ceuta recibía sempre solo, había sempre futbolistas do Ceuta recibindo as espaldas dos mediocentros, era unha barbaridade. O sea, a mí pareceme que é un equipo que colectivamente ten moitísimos problemas. E sobre todo que nesa segunda parte que fales un pouco de que se mellorou, eu estaba revisando a primeira parte, non me pareceu tan mala como vira en directo, pero a segunda parte foi que a segunda parte é un ritmo pachanguero. É que foi unha pachanga propio de un partido de solteiros contra casados. Mellora, entre comillas, porque o Ceuta perde a gasolina e deixa de ir a apretar arriba, deixa de estresalo e o Depor pode vivir tranquilo. E a partir dese vivir tranquilo, pois sí, ten algunha ocasión, pero dá a sensación de que era un equipo que incluso con esa permisividade do rival custaballe moito, moito. É verdade que faltaba Mella Yeremai, que me parece moi importante para ter ese cambio de ritmo que non tes, pero aínda así eu pidolle máis o equipo. A mí esto que comentabas de que se dice mucho de que el Depor está ganando y está haciendo puntos y que no puedes jugar tan mal si está ahí, que ese tal, pero yo creo que el dato importante también está en que ha hecho contra los equipos de arriba, que es contra los que vas a pelear, porque no ha ganado ni uno, ¿no? O sea, quiero decir... Sí, claro. Sí, ganó Almería y Almería y ya está. Ese es un poco el dato también. Es que igual es un equipo que le vale para estar ahí, donde está, un poco más abajo quizás, porque luego a ver qué pasa. Pero que a diferencia entre marcar un ou dous goles no descuento, aí está. Claro, e por individualidade e non facelo son 6 puntos. É que realmente aí está o tema, que hai unha desviación de, o sea, ganar tantos partidos con goles no descuento, a xente dirá, non é casualidade. Bueno, non é casualidade, pero a veces incluso facendo ben, o tiro de Alti podía ir ido ao Largueiro. Xa non digo fora, o Largueiro a salir como foi a falta de Marino e Illescas, por exemplo, sabes? Entonces, cando un equipo marca moitísimos goles no descuento, vale, eso está ben porque quere decir que o equipo está metido no partido. Si estás avasallando, aínda cho compro, pero non estaba avasallando. Pero bueno, pero aínda así, podes decir, non, é un equipo que crea hasta o final, un equipo que non se rinde. Sí, pero incluso facendo eso, ese tiro pode ir fora, ou pode desviar calquera, ou pode... Non sei, a min pareceme que hai aí unha amenaza de regresión á media, que claro, quedan 12 partidos, e ao mellor en 12 partidos podelo facer igual. Si, ou pode non entrar ese gol. Claro, podelo facer incluso mellor, podelo facer como falamos en xaneiro contra o Cádiz, como incluso contra o Racing de Santander en Riazor, que foi Deportivo mellores partidos que este. Claro, pero moitos mellores que non gañou. É que non nos ganes. Entonces, o que non me vale despois é decir, no, pero é que sí que o merecimos, en plan, xa, bueno, pero cando nos mereces os outros, claro. Bueno, ahora entramos más de lleno en el partido, pero nos debemos un poco a la actualidad y acabamos de conocer, bueno, ayer por la noche, hoy se ha confirmado, lo ha confirmado Inés Rey, que A Coruña renuncia a la candidatura del Mundial de 2030. A mí personalmente me da un poco de pena esta noticia, no sé vosotros qué opináis sobre esto. A ver, eu comentaba onte en Twitter, creo que si este proceso que se formou sirve para que o Concello e o Depor empecen a ir da man no tema do estadio, é positivo. É positivo. Esa ten que ser, digamos, a visión máis optimista, máis de cara a futuro, decir, bueno, pois mira, non hai mal que por bien non venga. Eu entendo que hai xente que estaba a favor do Mundial, xente que estaba en contra, é moito gasto, é evidente. Máis aló de que a conclusión poida ser positiva e que se chegue a un entente cordial entre Concello e Deportivo, a mí pareceme que o proceso é un proceso fallido e solo me sale dicir unha palabra, que fracaso absoluto. Fracaso absoluto. E se hai que empezar a repartir culpas ou a exigir responsabilidades, creo que casi a totalidade aquí é do Concello.
Dá má sensación de que o Depor nunca remou a favor do Mundial. As súas argumentacións terá o día que o expliquen, pero non me vale eso. Non me vale eso. O promotor da iniciativa foi o Concello, era o Concello o que tiña a responsabilidade de convencer ao Depor, de ir da mano ao Depor, e se logo o Depor, unha vez lle propós reunións, presentas un proxecto serio e non quere entrar, pois xa poderás dicir, oiga, es que esta gente non está torpedeando, es que esta gente non está querendo entrar. Pero é que dá a sensación de que o Mundial, sí, para entrar nesa prelista da FIFA, pois houve un anteproxecto moi bo, pero a partir de aí non se concretou nada. Entonces, para min é un fracaso absoluto a nivel de gestión do Concello e unha pena porque eu si quería Mundial, entendo que non o quixera, por suposto, pero bueno, despois desta pérdida do Mundial, pois igual hai que quedarse con que polo menos agora dá a sensación de que Concello e Deportivo van da man, que non é cousa menor. Bueno, hoy hablaron Inés Rey y Juan Carlos Escotet, el presidente del Deportivo, y dijeron básicamente, un poco resumiendo todo lo que hablaron, aquí la pantalla, que compartiendo la página de Deporte, que bueno, que eso, que habían acercado posturas y que iban a trabajar en una reforma del estadio conjuntamente, que al final lo que le chocó un poco a la gente es que con el Mundial también había que hacer una reforma del estadio. Entonces como que no se entiende, la gente no entiende muy bien por qué no hay Mundial. O sea, a pesar de la rueda de prensa, que Inés dijo que era mucho gasto, que era infraestructuras, movilidad, que sí, que había mucho que hacer. ¿Para qué te presentas entonces? Pero, exacto, y que dijo que para 3 días de evento, que igual lo compensa. 3 días tamén eran cuando se presentó la candidatura. Claro, Esa es un pouco la discrepancia. Eu creo que a dúda da xente tamén é eso. Vais a facer reforma, entonces por que non aproveitas? Non aproveitas. Entendo que a reforma vai ser menor. Sí, se entiende que sí, pero de hecho también tuvo un comentario un poco simpático Inés que dijo que con todo este proyecto de la FIFA, que te manda la FIFA y que tienes que tener, que la sala VIP, la sala mega VIP, la sala ultra mega VIP, literalmente dijo eso Inés. Entonces no sé exactamente por dónde va el problema de la reforma ni cómo, porque claro, le preguntaban hoy en la rueda de prensa, pero ¿qué cambia? O sea, ¿qué reformas una y qué reformas? Y tampoco lo supo explicar, bueno, no lo supo explicar, no, dijo que cuando esté sobre la mesa el proyecto, pues que lo hablarán y darán cifras, exacto. Aquí, eu creo que aquí hubo un problema de, como dicía Xurxo, de gestión e despois tamén de comunicación, que hoxe en día tal e como se move, eso é gestión, que ao final é gestión tamén, pero tal, e sobre todo tal e como se move a política, que ao final isto non deixa de ser política, máis alá de temas deportivos como un mundial, non deixa de ser política, creo que foi un dos grandes problemas. Creo que en todo caso hai que decir que primeiro a mí pareceme que non se pode culpar ao Concello por intentar traer un mundial a Coruña. O sea, eu creo que, porque ademais, que eu creo que isto moitas veces dáse por feito. A FIFA non vai repartindo candidaturas por aí. Non ven Gianni Infantino chamándote á porta de María Pita. Es que eres un mundial. No, hai que ir ti e presentar a candidatura, facelo ben, envolvelo ben e presentar un proxecto meritorio como foi o proxecto da Coruña para que te seleccionaran, claro, porque aquí todo o mundo quería ser sede mundialista e foron moi poucos elegidos. Entonces, a partir hasta aí, eu creo que o Concello actuou de maneira impecable no tema de construílo e intentar o que é un hito, que, como decías ti, hai xente que, o sea, non a todo mundo lle convencía o tema do Mundial aquí, cada un ten as súas razóns, probablemente todas válidas, visto os proxectos gigantescos que houve en España nos últimos 30 anos e que despois moitos non serviron para relanzar as ciudades, pero despois todo o que veu a partir de aí foi un problema. Eu, desde o primeiro momento en que vin que o Depor estaba enfrente e non ao lado, pareceume que era prácticamente imposible que puidera haber un mundial aquí. O sea, como decía un entrenador do Depor que foi moi famoso no seu día, como nos falta moita información, seguro, non son de opinar forte neste tema, porque seguro que me estaría equivocando, pero creo que ese foi tamén o gran problema un dos grandes problemas do Concello foi non ser capaz de levar o Depor ao teu lado, ter o Depor enfrente cunha institución deste calibre é imposible, o sea, imposible por moito que o estadio municipal é imposible cometer un proxecto deste estilo sin que o Depor este de lado. Ese foi un dos grandes problemas, creo. Non sei se era solucionable tampouco, porque ao final para traer alguén ao teu lado ten que haber voluntad por parte das dúas. De acordo. E despois pero tes que por lo menos amosar que o deixas todo. Efectivamente, por eso. Claro, eso un. E despois
que isto tamén é algo que boto en falta en todos os representantes públicos a todos os niveles, de todos os estamentos, sean autonómicos, sean municipales, sean estatales. Creo que faltou tamén honestidade. Non, en ningún momento ti escoitabas falar os membros do Concello, en ningún momento daba a sensación de que corría peligro o proxecto. Era sempre... todo o Cando contrario. todos víamos que sí. Era sempre Claro. como un patadón a seguir de, bueno, xa se preocupará neste caso, xa se preocupará a Inés Rei do futuro. Xa se preocupará deso cando chegue. Nunca houbo un veciños, veciñas, está sendo moi complicado, está sendo máis complicado do que pensábamos. Non vamos facer tolerías. Claro, Está... exactamente, non nos vamos volver locos. Isto que dixo de o mundial a calquera precio, pois a min, ostras, eu se fora, xa sabedes que non son eu aquí o abanderado do coruñesismo e tal, casi o vexo como un pouco máis de perspectiva desde fora, entonces tampouco é que me toque no orgullo local, pero eu sendo, se fora coruñés, non me importaría hai 6, 7, 8 meses que a frase esa de queríamos un mundial, pero non a calquera precio, se fose pronunciada antes. Sí. Entonces, claro, bueno, ao final eu sí que estou con Xurxo no que di, que me parece que é un fracaso, pero sobre todo creo que había maneiras de endulzalo un pouco, polo menos de amortiguar o que foi ao final o fracaso final que se consumou. Y sobre todo porque hubo oportunidades de decirlo, básicamente. Inés la semana pasada habló también sobre esto. O sea, que decir, había. Sí. Eu creo que se repasamos non houve ninguna declaración de ningún membro do Concello de veremos, ou está sendo complicado, claro, ou simplemente eso, está sendo complicado. Ya... Claro. Sí, eu creo que a xente o entendería moitísimo mellor. Ou non. Que... Sí, eu creo que sí. O mellor non o entendían, pero era outra maneira de traballar na comunicación. Honestidade. Claro, a honestidade. Honestidade, transparencia. É que o sabía todo o Exacto. mundo, se refiero. O sea claro, tío, porque o sabe todo o mundo. Claro, eu creo que toda a xente que ve que non hai, sobre todo, se comparaba a velocidade que iban outras cidades. Claro. Zaragoza reempezando a remodelación, que Málaga baixándose do barco cando viu que non había canto mucho ancha, tiempo, ¿no? 4 ou 5 meses. Un montón. Entonces vías así como que, bueno, hai un elefante na habitación, non queremos falar dele. Cerramos os ollos e non miramos. Exacto, se facemos así, pues, claro. Bueno, aí está o tema. Bueno, pues nada, no hay mundial en Coruña, pero hubo fútbol en Ceuta, ¿no? Bueno, no o algo, esa será tu opinión. o algo parecido. Yo tengo que decir que es verdad que la segunda parte no la vi la primera y les dije al Diego y a mis compañeros que no me había dado la sensación de que fuera tan mala. O sea, evidentemente no vi al Depor superior, pero no me pareció tan mala la primera parte. La segunda ya no lo sé, porque no la vi. Pero la primera... Eso lo confieso. Es que dije... Se me complicó. Como pensaba que sí. Era complicado. Dije antes de empezar, ¿qué hago? ¿Qué digo? Pues la verdad, honestidad. Exacto. Pues eso. Se me complicó. Sí, claro, en la boda se me complicó y al día siguiente se me complicó también. más. Por lo que sea. Entonces, no bueno, voy a dejar hablar a los sabios. Bueno, creo que o repasamos así un pouco por enriba, por profundizar máis. Sí. O Depor é un equipo que renuncia moito a xogar desde atrás. Creo que por iso saliu tamén Vilensón, non? Estamos demandando un pouco nós que si vas mezclar ese xogo máis en corto con xogo directo cando non queres arriesgar, cando che veñen a apretar, necesitas a un futbolista un pouquiño máis dominante nos duelos. Creo que Vil tampouco neso aportou moitísimo, pero por lo menos ensuciou e o equipo estaba como máis preparado para ese tipo de situacións. Ainda así, eu agora revisando a primeira parte, pois eso, non me pareceu tan terrible, pero demostran un pouco do que carece o Deportivo. Outra vez, unha defensa de área negligente. Sale Arnau Comas, que viña de, en teoría, facelo ben, e antes de deixar a asistencia a Rubén Díez no gol do Ceuta, xa fai outra, todavía máis grave, ¿no? Porque ese centro no minuto 15 é un pouco máis difícil de despejar, tes que despejar sempre o cara fora, pero que hai un centro lateral nos primeiros minutos que despeja cara a corona da área, é dicir, de ABC del central. Entonces, cando o rival con tan pouco, porque era tan pouco, che fai daño e tes a sensación casi sempre, pois eso demostra que non estás preparado para moitas cousas. Logo creo que a resposta do equipo non é mala, sigue chegando por banda, a pesar de que non está Jeremai, non está Mella, pois atopa o xeito de profundizar con Altimira e coa Goliata, creo que eso ten mérito.
E na segunda parte, pois, é un pouco. Creo que o Ceuta baixa o listón, o press, e o Depor ten ocasións, ten esa de Cristian Herrera e demais, pero para min vai moi o tran-tran. Tamén non me gustou o tema de que Hidalgo non tocase máis cousas antes, é verdade que estaba un pouco atado de pés e mans, Moi tarde los cambios. pero no sé si moi que me- tarde eso sí que eses me cambios. De feito, o sorprendió. equipo mellora cando entra Cristian Herrera Claro. e cando entra Mulatieri, Claro, que cando, sí. simplemente estaba con moi refrescar. ben. Con refrescar Claro, un pouco. Sí, porque efectivamente. Bill estaba morto. Claro. Hombre, claro. É que Dios, parece que só quero falar de Bill, pero costoume moito entender que tuvera tantísimo no campo, o sea, costouche muchísimo darlle a titularidade, daslla, e tes que entender que é un rapaz que está acostumbrado a xogar en segunda federación, o sea, a un ritmo moitísimo menor do que se xoga en segunda, sin ser o partido con máis ritmo da historia da Liga Hypermotion, pero a exigencia é o doble, entonces E máis exigindo en balón. É que ademais o problema- non era un Claro, punta, é que non era un telo punta que participe. tantos minutos, además o problema xa foi que cando lle empezaron a pesar as pernas, porque se notou un montón, nublouse É a que uns aí niveles. foi a É como, clave. mira, É que de está feito xa a oportunidade, físicamente pareceme perfecto, pero cando xa falla dúas veces senta. claro. O sea, É que de feito físicamente mellor non se que notaba, facer. físicamente seguía indo porque, bueno, inconsciente Porque, a adrenalina claro. dun neno, non, e físicamente seguía indo a Pero a presión, cabeza non seguía estaba. chocando, pero donde se lle vía era que a nivel que non lle chegaba oxígeno empezou a cometer ao cerebro. faltas. As faltas esta do agarro, os Claro. malos controles, non. Pero tens que percibir antes No, que o teu claro. xogador xa non está. No, vamos, se estábamos dicindo aquí desde o minuto 57 que non lle daban pa máis a Bill. A ver, eu he de reconocer que se son Hidalgo eu en canto mete o gol. que se retire da cima. Riesgo cero. Que se retire da cima. Sí, de feito ten un erro pouco despois de marcar o gol, un control que podría ser o segundo, que era un control fácil para Ou un remate de primeiro. ou un remate de primeiros, o Porque control un centro potente. Sí, sobre todo porque son cousas que está Sí, acostumbrado sí. a facer no Fabril, pero claro, pero é que a velocidade marca abruma, moito. claro. Encima vez de marcar na primeira que tes, dices tú, a bueno, saber o que lle estaba pasando pola pola cabeza. súa cabeza estaba pasando de todo. A min o problema que lle vin ao Depor, creo que comentei contigo, Xurxo, no descanso. O primeiro partido, na primeira parte, o que houbo foi moitísimas ocasións po xogo pobre dos dous equipos que Sí. houveron. O sea, daba a sensación de que o partido poido ir ao descanso 3-2 ou 2-3 sin facer gran cousa, porque realmente o Ceuta, pero eso tamén fala mal do Depor. O Ceuta o único que facía era encontrar a Coné e xa desde aí xa generaba un montón de ventajas. O sea, o balón estuvo paseando pola área do Depor moitísimas veces. Había desajustes, porque tampouco sei moi ben o que quiso facer Hidalgo. Cando vin os nombres, salvo Eso- que era unha salvo defensa Eso iba a así. comentar, que el 11, bueno, evidentemente condicionado también por las bajas, pero entre Claro, Chimo, pero era un pouco que Villares, Ricky no jugó ni un minuto. Ricky non xogou ni un de minuto. repente. Eu cando vin o 11, máis ou menos me alegrei, porque outro día decía vos, eu era dos que pensaba que as baixas de Jeremai e a de Mellas, se confirma de larga duración, igual liberan un pouco a Hidalgo no tema de Condicionado. Es que non, non que vou intentar ser eu e non Sí. o que pretenden que eu sea. Pois un equipo arroupadiño atrás, sei que non podo defender moi alá porque non teño calidade defensiva a nivel Pero el sempre individual, pero insiste en que non pode ir a roubar arriba. e que non pode ir por eso, o sea, métete un pouco Huesca, atrás. o sea, imaginar un pouco o Huesca que tiñamos na cabeza o ano pasado, que estuvo como 3 meses sin perder un partido, que non era un equipo brillante, pero volveu a ser un equipo que sabías que, ostras, teño que xogar contra o Huesca, que perezón. Pero que son outros perfil de xogadores. Claro, bueno, pero sales con eses nombres, diste, igual unha línea defensiva de 5, con Alti abaixo, con Alti estuvo de extremo pero total. extremo puro, o sea, Feito non lle fixo tantísimas axudas a No, Chimo, de claro. feito Chimo pasou moi Pasou. mal. Chimo En os pasouno moi primeiros mal minutos- nos primeiros minutos Sí, sí, porque sí. non está Sufreu muchísimo. non Foi está- entonando despois un Sí, poquito. bueno, pero creo que foi Pero- un pouco, non sabes canto foi entonarse Chimo e con baixarlle a espuma do Xa, físico. bueno, vamos pensar que xa Claro, foi. pero e tampouco eu non sei que pretendió o Depor facer en Ceuta máis alá de deixar a Vil aí entre entre todos os defensas do Ceuta, eran balóns largos continuos, non o gol de Vil, o empate chega dunha vez que o equipo intenta presionar arriba, pero tampouco era unha presión, o sea, equivócase É que a presión hai un problema, é equivócase que non moitísimo. existe, é como quédase moi a medias, o equipo larguísimo, A ver, evidentemente. O equipo largo outra vez, o sea, había sempre futbolistas do Ceuta. Matos parecía Kimmich en zurdo, aparecendo por dentro, recibindo solo, dándose a volta, e decías, tío, ostras. A mí non foi o do partido anterior contra o Granada, que se ve desa lupa había igual 70 metros de Dios, distancia. e tan que non entraba a eu foto. creo que aí foi moito máis exagerado contra o Granada porque fuches perdendo desde moi cedo e non fuches capaz de igualalo, pero ostras, é que Comas, que o problema de Comas
é moi evidente cando salen as fotos con balón, pero que cada vez que un rival recibe en tres cuartos ou así, Non é corre para agresivo, atrás, escapa non é para atrás, sabes? É que eso Escapa yo peligro literal. Exactamente, é como meu balón en marcha correndo, sabes? Como se fora a explotar. No, Sí, salen de zona eso, un claro, eso ao final, ao mesmo terror. tempo, provoca que haxa máis separación entre líneas, porque É que o bo Depor, porque sí que houve un bo Depor esta temporada, non era un equipo super presionante nesa primeira liña, porque nunca... no, pero era moi agresivo na última. pero era moi agresivo na última. Con Exacto. Chimo e con Con Chimo, Loureiro, Loureiro, defendían sempre cara adiante. Exacto. Con Noubi non aínda non xogaba, pero sí que era un equipo que condicionaba moito ao rival a meter ese balón dentro para que os seus Claro, defensas... era como tendíache fosen- unha trampa. Exacto. Tendíache unha trampa. Ahora Exacto. tendes a trampa, pero depois escapa. Ahora a trampa é a sí Me mismo. voy. Claro, non podo presionar arriba, entonces vale, oriento para que me xoguen aí dentro e aí ser agresivo. Pasou, por exemplo, o día do Granada, a primeira xogada, esa primeira ocasión Sí. que Zaka non Fai un mal controla control. e tal, é unha presión que non é presión, pero vou orientando, meten balón dentro, salta Altimira, está Ricky cerca, roubas balón e contragolpeas. Eso de por facía moi ben e agora está deixando de facelo. E o exemplo é o de Comas. Nesa segunda parte houbo varias situacións desas de, bueno, teño un equipo orientado para que metan aí o balón, Comas ten que saltar e ten que ser agresivo, e xa non é que non gaña o duelo, porque pode non gañar o duelo, Escapa. por suposto, é que escapa É dele. que de feito hai unha xogada que creo que se lle marcha o control a Matos, e aínda Comas acaba roubando despois de escapar e volver, o sea, dalle tempo a escapar, Matos controla mal e de repente, no, vale, e rouba o balón, esa sensación de que non estás como de ninguna maneira, sempre te quedas a media un pouco como eso, pois Hidalgo a min a sensación outro día é que se quedou un pouco a medias de Do que quería non teño a facer. Jeremai a mella, ahora ides ver, pero hai algo que lle impide, pois eso, outro día, por exemplo, eu sigo sin entender o de Stoico, non xoga ben, o sea, Genera está no moi- seu sitio, Exacto. está no seu sitio. Porque é un Pero- xogador que ten todo na cabeza. pero O sea, levamos- ojalá claro. outros tuveran tanto na Pero cabeza se como esto- ten Stoico, Eu pero creo que non lle o acompaña. mantén no campo porque é capaz de generar, como diría el, situaciones para os outros compañeros polo ben que Pero o interpreta o xogo. corpo non lle claro, é acompaña que o nada, corpo e as pernas non O sea, recordamos que no gol de Bill é unha casi se asistencia- rompe a cadera. É unha asistencia que Sí, é a de asistencia milagro. previa de rotura de fibras por Exacto. pouco. Claro, é que Sí, o problema sí, sí. é isto non é, se ese é un partido, se é o primeiro partido que Stoichkov lle pasa isto, pero que é a tendencia. Le vamos dicindo isto mismo de Stoichkov está sempre donde a xogada o pide, pero nunca fai o que a que xogada pide cando lle chega o balón, le vamos Non é dicindo capaz. desde enero. Pero porque non lle dá. No, claro, no, por eso. Oxe, volve a ter outra como a de Andorra, non? Podes, como a de, no, como a de Andorra, non. Volve a ter outra como a da semana pasada, unha área. Sí, Mm. sí, Que lle sí, quedou o sí. balón na área Sí. morto, outro remate que esperas que para eso diste, bueno, pues se pon na, sei, porque Stoichkov ten gol, entonces por eso sigue poñendo. Non sei, son cousas que sigo sin ver a un Depor que eso, que ahora mismo pues diráme Hidalgo ou calquera, como diría Arbeloa, non? El Depor juega a ganar. Bueno, vale, No, pues, creo que fixo cousas ben, o de estirar con Coagliata ten moito sentido. A min Alti gusta un pouquiño máis atrás, aparecendo tamén claro, igual facendo máis de mismo, carrilero, facendo exacto. mismo probablemente que en vez de Pero estar aí. ten sentido que apostes por el en vez de mellor meter aí a Luismi porque vas Sí, quedar sí. moi corto a nivel de profundidade. Gustoume moito de Villares pivote, Villares que villa de non xogar. Bueno, é que igual nese Depor tan largo é necesario un xogador É que abarque irrenunciable. campo. Villares é imprescindible. Villares siempre en Para mí non campo, me por parece o favor. mellor futbolista nos duelos do equipo, ni moitísimo menos, pero está onde ten que estar. E se non chega. Entonces, ao final, eso dache moitísimo e permíteche corrixir moitas deficiencias que tes simplemente por capacidade Por física pernas. de chegar. Bueno, vamos a entrar en el Power Ranking. Venga, que ya estamos empezando a hablar de uno por uno, así que vamos allá. A ver A ver vuestras notas. No he participado. Exactamente. Recordamos- No he Como- participado, pero puedo ir diciendo, estoy de acuerdo, no estoy de acuerdo, por la Sí. primera parte solo. O sea, recordamos como iba o Power Ranking despois do partido contra o Granada, con Mario Soriano primeiro, Adrià Altimira segundo, Villares era terceiro por negligencia do resto, cuarto Coagliata, quinto Lucas Noubi, sexto David Mella, séptimo Luismi Cruz e oitavo Germán Parreño. Dios. por negligencia do resto. O de Parreño Dios mío, é que sea Por Parreño. incomparecencia. Quedan 12 jornadas. Ojo a Vai Parreño. acabar no top 16, seguro. No 16. Probablemente, sí. Probablemente Dices más en el arriba. top 8. Dices en el Top top 8. 8. Bueno, pues empezamos por Ferrio, que le habéis puesto un sólido 0 a Ferrio, que no tuvo mucho trabajo.
Moi pouco traballo. Sin máis, sí. A punto estuvo de meter ca súa rodilla. Sin querer. Sí, Bueno, foi volou unha aí en estirada, unha por ese claro. afuera. Non houbera pasado Bueno, pero nada. é que non fora esa é unha boa parada, Sí. pero bueno, tampouco é unha parada Non que- pasaría De cero, nada. de que hai que sólido facer, cero. que hai que facer. Claro. Claro, é unha parada que se vai dentro, o problema é se fora dentro. O problema é se fora Bueno. fora, pero bueno, sí. Non sabría hacer, sin Bea máis. dicía na do Largueiro, non? Ah, sí, eu digo na Pois, do Largueiro. Sí, pero dicía, eso, que fixo unha parada. Eu Mm. recórdolle unha Sí, parada solo, no gol non pode facer nada. No. E na Xogando directo queda claro que é pauta do Sí, que equipo sí, e non está claro. para min ten bo pé e boa elección na toma de decisións. Bueno, Sólido cero. Sí, Un sólido sin cero. máis, sí. Y seguimos con Chimo Navarro, que volvió al 11 no sé cuántos meses después. ¿Cuándo fue la última vez? Un montón, 5, Desde- 6. Cando romperá contra Contra Almería, Almería, non? Pois eu creo que non volverá Sí, a ser sí. titular desde entonces. foi Mm. outubro, pode ser, outubro, sí, No, a noviembre. me noviembre parece. xa, bueno. Sí, creo que noviembre. Por aí. pero bueno, sí. Foi cando o Depor empezou a deixar de facer cousas ben. Facía e moitas. Sí, Insisto. Non leva toda a temporada. Este vai ser o meu disclaimer de hoxe. O Depor non leva toda a temporada xogando feo, non feo, Toda mal. no, toda no. Gran parte sí, pero toda no. Pues aí, Chimo Navarro, ¿cómo lo viste Eu, en su Chimo, vuelta? he de decir que nos 10 primeiros minutos non podía parar de pensar na nota do Power Ranking. Estaba sufrindo, é como, E non era un cero. É como- non era positivo. por favor, entónate. Sufrió, Non quero Chimo. poñer. Eu vino super sobrepasado nos primeiros minutos. Despois, claro, quedarános a dúda de si el se entonou. Eu quero escoller esa opción, vale. Eu creo que, Deixa- que foi Elijo ser feliz. Elijo ser feliz, ¿no? Foi un pouco injusto casi porque foi como cando colles a un neno pequeno e o tiras na piscina, Sí, na pusieron piscina a donde, Sí, donde por non fas pé, suposto, porque en estaba plan, exposto. lateral primeiro titularidade despois de meses e toca Non con Alti cerca, e tocalle o futbolista máis sin regateador. Alti, nin nadie, porque non houve unha No, axuda, estaba exposto, desde logo. e tocache con el, que ademais con el tiño clarísimo desde o primeiro Home, minuto, claro, o sea, duda foi- tú. Foi a por el e pasou no mal. Despois, bueno, eu creo que despois estuvo un pouco ben, pero bueno, ainda así espero que cando tuvo lesións a Chimo non lle costou moito recoller a forma. Espero que volva a collela. Que también, perdón, hablamos de este nuevo Depor ahora con las bajas y tal, que va a tener que acostumbrarse un poco y da algo a esto, porque Mella va a Madrid a que le valoren otra vez el miércoles, Sí. pero bueno, todo apunta a que Ten mala no, pinta, ten mala a que pinta, no va a ten estar mala Mella. pinta. Y Jeremai Y non sabemos Jeremai nada. no sabemos nada, claro, Sí, porque Jeremai é probable que aínda que volva por lo menos a ver como volve. y vamos a tener que esperar para que Claro, vuelva. Depor, Entonces, que sempre falamos de un paso adiante a nivel de plantilla, sí, pero sigue tendo deficiencias. No momento no que lle falta algún xogador clave, quen hai Claro, detrás? pero- Ninguén, porque xa non é que che falten dous xogadores moi importantes como Mella e Jeremai, que son dous xogadores que redundan no teu vértigo. Claro, a ver. Despois Pero é que eso detrás non hai o de que ninguén. teñas unha plantilla moi boa, se o Racing lle quitas a Íñigo Vicente, Claro. e xa non dixo Andrés Martín, Martín. pero a Íñigo Vicente e a Peio Canales, ou a Íñigo Vicente e Andrés Martín, ou a dous deses tres, da igual a plantilla que teñas por atrás. A medio plazo, Vais a Claro, notar, notas, pero sí. bueno, ten a cámara, non sei que Sí, ten sí, outras pero- cousas. pero bueno. O georgiano, pero eso. o Depor, é que non ten eses perfiles. Ten que ese ver é o aínda, problema. ten que ver aínda que ten. O Claro. Depor ten que ver aínda que ten, claro. Pero bueno. pues le habéis dado un 0 a Chimo Navarro. No Sí, sé. sí. Está ahí, está dentro. Sí, Está sí, dentro. xa estaba dentro, xa estaba Sí, é dentro. que un cero. Entrou sobre todo, creo Dache que foi moito. de cando nos últimos minutos na Cultural, non? Creo Sí. que fora en León cando Bueno, entra. Porque Creo eran que- os primeiros creo que condescendiente, minutos. Sí, con, desde con, ese, logo. con ese cero de Chimo condescendiente, sobre todo comparado con outros. Y ahora viene la ristra de defensas aquí, de mis compañeros. Comas el primero. A mí Comas no. Un pouco que falamos, e Sí. tamén transmíteme cero Sí, a seguridade. mí cero. pero- Porque eu creo que el non a ten. É o que falábamos. O sea, desde o momento no que lle escapas aos duelos, No, claro, el ten. dis moito. Xoja, Do pouco que te fías de ti. xoja conservador. Mm. Xoja Claro, é como, a- vale, se non me enfrento ao duelo non o perdo. Claro, é un Ya, problema. claro, eres central. Claro, como buenos días. É central no deportivo, ademais. Sí, Claro, é un sí, problemón. Moito, eso, ir a campo aberto, non, ir cara adiante. Que xogou Comas, volveu a ser Novi suplente. Sí. Claro, cando saliu Novi, pois ainda Claro, retratou máis a Copa. efectivamente. Exacto. Sin facer un partido sobresaliente, Noubi, Mm. pero xa solo por esa valentía en que sea de forma inconsciente da juventud, xa é outra. Eu empezo a agradecela, Que queres que che diga? Eu compro a full speed. A Comas demos un -1, eu dinlle un -1 e de feito non lle din peor nota porque sí que me gustou nesa primeira parte con balón bastante, atopando a Mario Soriano e lanzando a Cogaliata. Entonces, bueno, digamos que minimiza o mal impacto que me deixou, que a nivel defensivo foi malo, insisto,
falla no gol, eu Sí. creo que non está ben, falla en algunha ocasión previa e ponse todo o rato para a foto. Creo que non debería haber dudas aí a nivel de central polo que hai que apostar. Desde logo. Pues eso, un sólido -1 para Comas, Sí, que no está joder. dentro, así que Sigue no, sin estar. ni entra ni nada, se queda ahí fuera en el banquillo. Y Loureiro, seguimos, se lesionó, lo tuvieron que cambiar en la primera parte, esperemos que no sea nada también. ver qué ¿Por qué te tal. estás riendo? Ríome porque é a nota que a posteriori nos generou máis dudas. Hasta que llegué yo, ¿no? Y os Démoslle dije, un ¿por qué le habéis -1? puesto un No, -1 a no. Loureiro? Xa dixera Xa dixera Xurxo, Xurxo, por pero eso bueno. digo, o sea, o O sea, yo solo vi la fixo primera no parte y profesional. claro, es lo que jugó. Entonces dije, pues, Esperamos que non teña nada, evidentemente, Claro, pero eso, demos un lo menos principal. un. No, porque é fundamental. Eu E creo máis que sin Barcia por- ahora. O sea, eu Está creo que o de- menos un neste caso, porque, non sei se foi unánime, pero Non foi unánime, pero tampouco houbo uns. No, eu Eu creo- puntuei no negativo con ese -1 eu creo que e é ahora polo vendo o partido nombre. era como O sea, por a quen puntuamos. Home, pero porque isto falámoslo lo de moitas que veces. lo que te espera. Falamos ¿no? moitas veces con Jeremai, non? De As non lle podes pedir, dinámicas, eu creo a que non lle dinámica. podes pedir o mismo, e sobre todo cando é o central que sabes que é o que está sendo o teu líder da defensa, é o que ten que poñer un pouquiño a templanza e a tranquilidade. A min, eu creo, eso, probablemente seamos injustos polo tema de que está xogando de lateral, o sea, de central esquerdo, Claro, que outro xoga na de dereita. central Por la dereito. derecha. Claro, o sea, está dun lado para outro, ten moito no plato, pero bueno, creo que, pero bueno, son momentos da temporada tamén, entendo. Eu creo que eso, Eu máis creo que unha é máis a un dinámica. suspenso pola sensación de Sí, non porque- estar ben, de que claro. o equipo non nos transmitiu boas cousas, Hombre, le que- podías haber aprobado. que por el se mismo, eu creo lesionó. que sí. De feito, Pobre. me arrepiento. Por encima despois que Sí, yo lo Desde aquí reconoce. pedimos perdón. por encima que levou, ¿no? A cara que tiña na banda cando lle zoscaron, estaban protestando a Mario. Bueno, Estaba Es no que yo chat, creo que, estaba no chat, además, en plan, yo creo que además siendo él es como, le duele. O sea, quiero decir, tiene Claro, algo. claro. Porque es pero Loureiro y no pero saldría que del estaban campo. protestando, sino- él estaba tirado na banda como está No des- puede está estar. desde Ya, broma. puede estar- O sea, yo era más. en plan, me duele. Yo cuando volví a salir, al que volví a salir un poco, dije, vale, nada. Pero luego cuando lo cambiaron en el descanso dije, No, tiene claro, algo. O pues sea, sí, quiero yo decir, espero que non para teña que nada, se pero- vaya. Para aguantar, De hecho- para non facer o cambio, para ver si De hecho, estuvo un rato fuera y estaba Villares. Todo el rato Claro. para que entrara. No, pero que además esas que parecen tonterías, porque parecen solo Son as que golpes, che esas rompen son un muy oso. fáciles de romper un oso. Sí, o Fisudiña, Bueno, no, salimos todos Fisudiña, pensando que no lo dedo. de Mella, que realmente fue un golpe, ¿no? Pero que Sí. de un choque y dijimos que no parecía nada más y bueno. Claro, por eso, é que esas Y mira. cousas son moi fáciles de que Mm. é unha fisura que ao final deixa to mellor un mes e pico. Ah, sí, claro. Sí, Ay, Dios mío, esperemos que no, No, porque no, esperemos ya que no. Sí, porque eso decía, No vi Barcia comas. non Jaja. está para o partido contra Contra Zaragoza porque veu amarilla. Sí, eso yo no lo entendí. Podes ir que non entendiches. Despois falamos de ¿Salió? Barcia. Vale, sí. O sea, gracias. A ver si me lo explicáis, porque me quedé un poco loca. Bueno, -1 a Loureiro y seguimos con Coagliata. Perdón. Perdón por menos un. Perdón, Loureiro, por el Perdón. -1. Se arrepienten mis compañeros, pero lo vas a seguir teniendo. Sí, aquí vamos sin careta. Aquí es lo que hay, claro. É un menos un Yo les preventivo, en apoyo, plan porque les mellora. apoyo en todo. Sí, Mellora. exacto, é unha palmadita na Espabila, espalda. espabila. Eso é como Mejora. sabes que pasa? Que Y eso no te como lesiones. cando o profesor a un alumno lle pon o 5 de veña, va, pa que e a outro lle pon o 4 tamén lle dice veña, va. Pues, a Loureiro estamos lle poñendo o 4. Sí, pero sigue bajando puestos, mi gente. Ya está ahí Un un décimo. décimo. Coagliata, otro sólido -1 Coagliata. Me habéis suspendido toda la defensa, menos a Chimo. Menos a Chimo, que igual foi o peor. Bueno, ¿Estáis vosotros en la boda haciendo las puntuaciones? Puxámonos de que No te puntuaría, vi. que puntuaría Lucía este momento. tal e como iba o sábado. eu diño creo que un -1 a Coagliata e vexo que foi a nota media porque sí, foi importante a nivel do equipo, o esforzo non se lle pode negar, foi unha arma ofensiva, pero decidiu moi mal. A imagen É do que- desquicie. Decidiu Eu non moi sei mal se é que o constantemente. domingo xa me, o sea, é que vexo o partido como super lonxe, pero na miña cabeza tuvo como muchísimas superioridades que desaproveitou unha detrás doutra. Como, jolín, non me tiñas acostumbrada. Últimamente sí, pero non me Es tiñas que no acostumbrada funciona a muy eso, bien sabes? Coagliata solo, o sea, con tanto No. recorrido para él solo. No, é verdad que desde que non está Jeremai está como sobreexigido facendo Sí. demasiadas cousas, é normal. Sí. É normal, non un tío que destaque pola súa templanza con balón, e a min volvemos a demostrar outro día, tivo algunha situación, eso, hai un remate na primeira parte que recorta e dispara coa dereita, que era como, ostras, tiñas un pase tremendo, Tiña a Bill primeiro e a Stoikov despois. centros un Sí. poquinho precipitados, ás veces, é verdad que o que lle pon o balón a Bill, non sei, non me termina de convencer, un pouco revolucionado con balón. Eu creo que tamén lle está
pesando a temporada. Viche desa foto do final do partido que Sí, parece que vai yo vi un arrastrándose, xa que vamos. Yo vi un tuit que ponía nuestro pobre Coagliata se va a quedar calvo aquí o algo así, Para porque que estaba vai, o peor é que demacrado. ahora vai necesitalo máis ainda. Sí, No, claro. claro, é que agora é máis imprescindible. Se xa antes era imprescindible, Ahora máis. Ahora máis. Porque aí podía estar Mella para facer esa función puntual, tiñas Pero a ahora, Jeremai que sí, se sí. pode dar a profundidade pola esquerda. No, De no, momento aí no. Ni nada. Que non se lesione, por favor. Eso, ¿Quién? efectivamente. Coagliata. Claro. Oh, Porque ya. Escudero- Como tengamos más lesiones nos retiramos, como Coruña de la candidatura al mundial. Cogemos y nos vamos, Es lo, porque mejor, es lo mejor para todos. Cojo mis Exacto. maletas y me voy. abandonamos esto. Bueno, pues un menos una Coagliata y seguimos con Villares, que me pone muy contenta esta nota de Villares. Bien, chicos. Podría haber sido un poquito más, pero bien. Tiene Jolín, un uno. mira, sube a 2. Sube nun equipo sin Dos. estrutura, nun equipo sin estrutura colectiva que te sosteña, que era un pouco que pensábamos idealmente no Depor cando chega Ricky, non? De Ricky ben para darlle sentido eso, pero nun equipo que non ten estrutura, nin con Ricky tampouco, o sea, ter un apagafuegos como, Buah, é que é como un- Villares, é que é un futbolista imprescindible, porque además non tes outro na plantilla No. con ese ritmo para invitar a rondas a todo o mundo que cometa unha cagada. É que o partido de Villares outro día foi dame igual que non sea clarividente co balón. Eso non lle pides eso, para Eso non Claro. debería ser o Claro. seu, claro, eso non debería ser o seu cometido. O sea, o que lle pides é o que fixo outro día. Outro día estuvo en todas partes facendo todo ben. Eu creo que tuvo aí un tramo, non o sei, pero polo vendaje era como que era algo evidente. Igual tuvo un baixón aí no que saliu de equipo por tema físico. Bueno, non estaba ben. Claro, Claramente efectivamente, non non estaba ben. Non estaba xogando ben E ao final, alguén que vive do físico, se é do físico para ben, tamén é do físico para mal. Claro. Vives e morres por aí, pero o partido de Villares, sobre todo eso, nun equipo tan lento como é o Depor, tan pesado como é o Depor moitas veces, o sea, ter un tío así. E foi Sí. pivote, pero eu creo que de aquí a finais de temporada vai ser moi importante, sexa como pivote ou sexa un pouquiño máis arriba para dar esa profundidade que o equipo perdeu sin Mella. Porque cantas veces vimos a Villares xogando casi de segundo punta, que a xente un pouco criticaba de Villares media punta defensivo. No, Villares é o diferente aí, é o que che rompe espacios, o que un pouco o que falamos de Stoikov de está no sitio axeitado, genera cousas para os compañeiros, sí, pero con ese motor e esas pernas que lle permiten, ademais, pois, Claro. producir Claro, é o que non cousas. necesita a pelota. Exacto. É como no baloncesto, non? Que moitas veces se di no perímetro dos equipos, cando todos queren o balón e queren andar co yo-yo, hai un problema porque son todos iguales. Aquí tamén, Mario pide ao pé, Luismi pide ao pé, Stoikov pide ao pé. Pois necesitas alguén que Villares. Atabil pide ao pé, necesitas Munatieri pide ao alguén pé. que faga o recorrido este sin balón pasando bloqueos para encontrar o tiro liberado. Pois Villares é un pouco este señuelo de cortar, de ir e vir. E despois, insisto, defensivamente eu creo que non se lle dá o balón o valor que ten a Villares nun equipo que é un equipo desestruturado o Depor cando perde a bola. Entonces eso, se non tes algo que agarrarte, pois necesitas un bombero. Vai facer falta aí como bombero, vai facer falta en ataque como estirador do equipo. Claro, isto eu creo que non sei se fora Óscar Cano ao principio que lle preguntáramos porque o colocara algunha vez de De medio pivote, centro, non, sí. de pivote, e dicía, claro, Villares é moi valioso defendendo cara adiante, pero el como que decía que se para ter un futuro na élite tiña que saber emplear todo esa energía, esa capacidade de ir a roubar norte a sur para corregir Aos de lados. este a oeste. Claro, eso ao final cóllese con partidos tamén, cóllese con sabiduría e ao mellor é o que necesita Hidalgo porque probou uno con José e José non está para lle eso dá. nun equipo tan largo E Ricky non é iso. E Ricky non é iso. E sería ademais infrautilizar a Ricky e non optimizalo. Entonces, ao mellor necesitas as pernas de Diego para eso. ¿Y qué creéis que va a hacer Hidalgo de ahora en adelante? O sea, lo digo por si le va a dar continuidad a esto, sí, porque Ricky no jugó ni un minuto el otro día. Xa, de feito, eu vendo o partido dixen, non sei se foi a Xurxo, Ricky terá algo. O sea, Claro, sí, yo creo que lo pensamos todos un poco. porque A min o outro chamou día, a atención Cando cando me llama la menos. atención. outro tamén. día hai varias cousas que me chirriaron moitísimos. Unha foi esa de Stoikov, máis que nada por como está el a nivel individual, e outra foi conceptual o de Luismi xogando a perna natural na esquerda non ten ningún tipo de sentido. A mí también me sorprendió otra cosa, y no por méritos del jugador, sino por coherencia, de la coherencia que hablamos muchas veces, y es que tampoco tuvo ningún minuto Zaka el otro día. O sea, pasa a ser la última opción. Sí, claro, eso sí. Eu creo que busca a rebelión de Zaka. Pero o partido pedía Pero eu creo que o partido sorprendente, pedía, estábamos, mira que eu Y Zaka para esos minutos finales. O sea, que entró a veces te da Mulatieri. mucho. Por eso lo Pero digo. Xogar cos Por eso lobos. lo digo. Ao
final entrou Cristian Herrera e fixo ben, agora o comentaremos, pero sí que houve varias decisións inexplicables. Falando do medio centro, que un pouco no que estamos, eu entendín, tampouco entendín que non xogase nada a Ricky, porque igual o partido nese treto final pedía acelerar un pouquiño máis, e Ricky eso con balón se que cho dá. Non sei, a ver, eu creo que vai seguir sendo un futbolista importante para o equipo e encáixame. Sí, tamén me fixo moita gracia a xente ver a reacción da xente. Por Ricky, montas un escándalo por Ricky e al tercer partido ya non es titular. O mellor o que era raro é que fose titular nada máis chegar xa a poñer a camiseta e xogar. O sea, calma, é un partido. Eu ese Villar e Ricky Soriano. Claro, eu creo que debe encaixarme por aí. bastante. Sobre todo se acabas montando o esqueleto ese de 5 defensas por atrás, pareceme que é un centro do campo Ricky, Mario e Villares que pode ser moi complementario. Hai que ver que faz por diante, como xuntas porque un pouco tamén redundante, pero bueno. Paso estamos e paso veremos. E paso traballan tamén. Tamén. E seguimos con Mario Soriano, que de momento se va a quedar donde está. Que tal, Marito? Que llevemos un más 2. Estampita. Que bueno é, madre mía. Podemos falar da De cabeza. asistencia non asistencia? Bueno, De cabeza. De que se che ocurra eso. Foi espectacular. Que se che ocurra e que ca cabeza teñas como o control suficiente para darlle a potencia necesaria, non quedar ¿Qué nivel de más va a hacer, ejecución Mario? O sea, técnica. ¿qué Es que más me nos va a parece hacer? super A mí, sobre todo- medindo medio metro, o sea, A mí pareceme máis difícil que a Que se ejecución che que se che ocurra. ocurra no momento, porque Mulatieri sí que fai unha boa descarga e tal, Sí. pero ao final méteche unha pedrada porque ese balón é para devolverche o mellor un pouco raso Sí. ou non a esa altura. É que se che Que se ocurra che nese ocurra. momento, porque ademais se a paras e a das, Cristian Herrera entra fora de xogo. O sea, Por necesitabas dalo de primeiro, non había outra maneira que dale de pero é primeiro. todo, é interpretar o desmarque de Cristian Claro. Herrera para facer ese tercer hombre ser capaz de estar a todo. a todo. O sea, ser capaz de Ostras, venme un melonazo que che veña o melonazo. e aínda así xa detecto E que algo Cristian está bueno. facendo En o unha desmarque e dou. claro, encima, o sea, a min igual se me das 20 segundos me dou conta de No, todo claro, eso. claro. Pero claro, o Pero sea, xa é a Cristian capacidade xa Cristian está na portería sin balón. Claro, ter a capacidade de facelo en unha milésima de segundo de, vale, estou vendo a Cristian, vou gestionar en 0, todo isto que me está pasando e facelo ben. Ten unha CPU Porque creo que aínda que privilegiada. a asistencia non asistencia fose fallida, pareceríame de mérito, pero que encima des ben, Sí, claro. ca cabeza. Claro, claro. xa me parece de que digas tú, vale. Non nos dejara de sorprender, Mario. Mario Soriano eres todo lo que queremos en esta dentro dun vida. partido que en canto empezou el a coller É que se a nota manija do moitísimo. equipo, pois notase. Moitísimo. Creo que o equipo nesa segunda parte Mario participa moito máis e mellora tamén por iso. Non por culpa de Mario, non termina de acelerar. Quer decir, Mario era o iniciador, o catalizador, que pasa que non pode facer Bueno, todo. hai imágenes de Mario que se vos poñedes a ver o partido parece unha foto, non era unha foto, é Mario quieto no centro do campo, en plan, a ver, que teño que facer outra vez, Jugamos, o teño que? o balón aquí, deixame ver, porque teño que dar para ali e despois chegar e vou a rematar tamén. Sí. Claro, necesita un pouco de axuda. Necesita amigos. Mario sigue Démoslle ese máis necesitando dous, amigos. que Un más sigue dos. liderísimo. Hasta dentro de un segundo, porque lo van a desbancar, ¿no? No. No. Pero como que no? Non desbanca, non lle dá para Es un más sobrepasalo. 3. Sí, pero non lle dá para sobrepasalo porque estaba por encima 2 puestos, ten un máis 2, non lle dá para sobrepasalo. Está falando Lucía de Altivira. Ah, yo no entiendo nada. A ver, Si tiene un más 3, sube 3. pero se estaba de primeiro Mario e ten máis 2. Non pode subir máis de un Mario posto. non pode subir Claro. máis, o sea, é moi claro. Aquí hay mucho Mario protagonismo. Lo van a poner en comentarios, lo voy a apoyar, ¿eh? Vale, sí, tiene sentido. Tiene sentido. Non é unha campaña a favor de que Mario Soriano É simplemente que a Lucía non No, lle chegou o sobre este mes de Mario Soriano. Yo a hice nós. letras puras. a Mario nós. Soriano indo líder levase un 0 ou levase un 1. Claro. Sí, ya lo entendí, chicos. Claro. Ahora ya lo entendí. Así como que en el momento no, pero ahora ya. E A mí cuando se me explican las cosas las entiendo. ¿eh? Bueno, Altimira, vaya golazo, Marco. Demos un máis 3, que o Venga. coloca de top 2 de novo. Yo le hubiera dado un más 4. Para tener razón. Eu he de reconocer que É vendo o golazo, partido fuera no coña. periódico, en canto yo vin armar a perna, boteasmos a cabeza e dixen, Que outra vez no. Como, vamos a volver a fallar. E cando vi entrar, non me... Shock. A É que non me sensación- deu a cabeza para reaccionar. O Sí, sea, sí. Xurxo botou as mãos á cabeza e fixo, joder! E eu quedei así, como entrou. Sí, foi un pouco Unha rara a reacción, locura. que viñeron nosos compañeiros do ideal, decir, pero marcou o Ceuta. Claro, muchísimo é que fomo, podéis parar. Viñeron todos en masa e dixeron, marcou el Ceuta. E nos,
Altimira. Non é que non nos alegrásemos da vitoria do Deportivo. No, ao contrario. Despois en Twitter puxen a mí que me lo expliquen cando o Depor gañou. Houve moita xente de típico comentario de, bueno, ya tenías todo escrito e te fastidió, non sei qué. Claro, es que no te alegras, entre comillas, tal e como... No, si o shock foi precisamente Que pereza. de non sei como gestionar toda a alegría que estou tendo dentro. Entonces, A mí foi incredulidade. Claro. Alegría, obviamente. De feito, despois teníamos tamén o debate de, ostras, pero co mal partido que fixeron celebrarán, como non vas celebrar? Como non vas Hombre, celebrar? claro. Ese é un estúpido. Pero si o falaba xente que enfocaban ao deportivismo desplazado a Ceuta, decían, estarán contentos, pero como non vas a estar contento? A ver, Si te vamos a cruzache... Si estás en Ceuta e has ganado. Claro, pero como non vas a celebralo? É que aínda que fora o peor partido da historia do Depor, pero como non vas a celebrar eso? Parte de fútbol Porque es son esos absurdo, momentos. es incoherente. O sea, que Claro. decir, marcan y dices, no. Llevan Claro. jugando mal todo el Así partido. no ahora vale, vas a así no celebrarlo. vale. Es que, De feito, a ti a ver. pasouche un pouco en León, non che gustou nada a primeira parte, Claro. na segunda fan un bo partido, marcan no minuto no, y final. aunque dieran asco toda la segunda parte, marcas al Claro. final, vamos, me voy a Incluso, caer por claro. la É como grada. si ¿qué a te final de falta? temporada ascendemos directos, eu digo. Ya, pero es que ascender Pues nos así, tendríamos que haber quedado en segunda, porque ascender así, no, claro. Sí, no, por pero Dios, vaya, pero debate sí, absurdo. Foi golazo, En mi opinión. iso, ten moito mérito o ter a capacidade de cabeza fría despois de lanzar un melonazo que era como... É que por aí veo a miña reacción de outra vez. Claro, e de feito eu creo que pensa en poñer o balón á área porque fai un amago que é un pouco que fija o lateral e tal, e lle dá espacio. Si non tivera centrado mal as outras veces Efectivo, eu anteriores, creo que non. Eu creo que tería non, centrado. eu creo que non dispara. non dispara. Eu creo que non dispara. Así que dixo, Pero bueno, pues, ya, Bueno, que, que ya que non Vinicius. tengo centro, disparo. Sí, xa que estou centrando un pouco é regular. que ademais ese centro que foi, claro, minuto 89 ou así, é que non había nadie na área. O No, sea, no, non é é que que fora foi un a- mal centro, é que non había nadie na área, foi como sin vir o Precipitación caso. pura. Pouco personalidade, que é o que lle destacamos a Altimira desde que chegou. Sí, Xa si vos claro. lembrades, eu facía unha historia de Altimira completa a súa reconversión, porque prácticamente empezou como central en salida de balón, e ahora mismo dá a sensación de que vai ser extremo reconvertirse en mella. E o que lle destacamos sempre era esa personalidade para xogar desde atrás, que era un futbolista de outra categoría nese sentido. Bueno, ten a personalidade para decidir aí golpear, marcar un golazo, e por eso, pois, semejante gol tan valioso, pois ese máis 3. Merecido. Y seguimos con Stoikov, que no parece que también, ¿no? Parece que sigue fuera del top 16. Un pouco No de está, un ¿no? pouco Menos de- 2 o para que Stoikov, comentamos. para los que non nos ven. Sí. ¿El Un qué? pouco como O que comentamos, xa que ten todo na cabeza superestructurado, chega ao examen e non lle sale escribir. Sí, Pois tal cual. Pero é que é Pasa así, unha metáfora. ¿no? Pero é que é así. Qué bonito, idea. vea, te Que queda bien. verdad. Sí. Soy Vete una ya, poeta. Tú como Bill, ya te sacamos para que quede. Me voy. Todo lo que diga a partir de ahora será empeorarlo. Sí. Sí, eu, eso. Creo que aí algo está pecando do conservadurismo que son todos os entrenadores de decir vou poñer o que fai as cousas ben por se en algún momento tamén redacta o examen, pero o mellor debería ir un pouco de moneda ao aire, non? Vou probar outra cousa, a ver se alguén que ademais fai eso e ademais cando lle chega o balón resolve. Sí, non ten moita cousa, vamos a ver canto pode estar, canto pode aportar Cristian Herrera, e a min gustaríame ver un Mulatieri desde logo. aí, porque son dos xogadores que van bastante ben ao apoio, que penso que poden ser relativamente complementarios. Son xogadores versátiles no sentido de que van ben ao apoio, pero que despois non son lentos tampouco indo ao Exacto. espacio. O sea, É que, non vas a deixo estar decir, hasta estamos fuera da área. encasillando un pouco a Bill en ese vir sempre ao apoio, xogar de espaldas. claro. De feito, falaba o Manuel Pablo en rueda de prensa que lle preguntaban polo momento de Bill que está vivindo co primer equipo e tal, e decía, nos insistimos moito en que se meta na cabeza tamén ir á área, sabes? Da xogada e atacar a área. Sí, porque, jolín, no Fabril veuse que é un xogador que a espalda é rápido. Sí, por lo menos non son futbolistas lentos. Non Claro, dirías de entonces un Mulatieri e de Mulatieri Bill, non Bill- dirías que a súa principal cualidade é a velocidade, pero non son delanteros lentos tampouco. Sí, dá a sensación de que sobre todo Mulatieri pode aportar ou parte, obviamente, do que está facendo Stoikov, pero con mellor sensibilidade, con máis capacidade Desde para logo. ejecutar. Para resolver cando lle chegan despois, Porque Stoikov é unha pena. A min, claro, eu entendo que Hidalgo invirta nel. Cando vexo os partidos, sobre todo despois repetido, digo, es que está sempre ben colocado, que toma a decisión correcta, que fai sempre os desmarques e que dá solucións constantes. Pero claro, logo perde todas as ventajas. Sí. Todas. É que é unha máquina de perder. É que a asistencia que lle dá a Bill, que é unha asistencia, no momento no que non controla ese balón, que era un paso un poquinho complicado, pero por activación, o sea, non o control, o pase é forte, pero eso ti tes que non podes estar cos pés plantados. E un xogador de segunda división ten que controlar eso. Claro.
e xa lle recrimina o pase a Villares, non, é dicir, é un error. É un Olvídase da xogada. Olvídase da xogada porque como me das ese pase? No, é que non estás. Claro. Logo sale ben, pero é un pouco de demostración. A ver, sale ben a Bill. Bueno, acaba a xogada ben, exacto. Sí. Lo que nos Exacto. queda, chicos. Exacto. Lo que nos queda. Ve- Seguimos. A ver, tamén Vea, te digo, nos bueno, vamos. hablamos después. Fuera de cámara. Hablamos No, ahora. cuando le toque Bill. Ah, no, es que ya hemos hablado de él bastante. Igual ya no hablamos de cuando No, le que toque. va. Bueno, seguimos con Luis Micruz. Hay que pedirle mucho más a Luis. Xa, pero aquí lle vamos pedindo Bueno, a xa mí, moito a mí tempo. outro día eu reparto a culpa do outro día. Eu non entendín que Luis Micruz xogara non xogou os 90 ao final. Ou Sí, Sí. de feito, 90 dá el o minutos, pase, 90 dá el o minutos. pase alto. É verdad, é o que dá o pase alto. 90 minutos pola banda esquerda. O sea, non está cómodo, el xa non está ahora mismo, está no nivel de confianza ahora en menos 5, a nivel de confianza, que velo xogar a perna natural está incomodísimo porque incluso nas veces que se orienta ben, Que non se pode perfilar perde toda- a gusto. claro, a veces nas que está bien orientado é así, pero xa perde ese paso, perde esa amenaza que futbolistas como él necesitan esa duda, esa amenaza de saber por onde me vai salir. Fai un mal partido Buf. Luismi, pero eu creo que non pode ser a resposta que Luismi xogue de interior esquerdo. Digo sempre, pero creo que é o momento oportuno. En canto fai un pouco de vento, Sí, claro. Que- Sí, nos duelos. Non, joder, forte. Insisto, eu creo que nin Hidalgo sabe optimizar, nin Mm, el está cómodo no. con Hidalgo, e non é algo personal, e é unha percepción miña. Creo que era o momento de que dera un paso adiante, non o deu. Evidentemente, Hidalgo colócao aí porque creo que quere liberar a Mario, que el sexa un pouco que atrae entre líneas e Mario reciba, de feito consigue, pero claro, estás sacrificando a algo máis que un peón, non? Luis Micruz non pode ser un peón no Deportivo, ten que ser un xogador Sobre todo, diferente. capital ahora Agora mismo. ten que, claro. Tes que generar un ecosistema para que se sinta cómodo, para que volva a rendir, e se ten que xogar por dentro e cara ao sector dereito, tes que buscar os mecanismos para que xogue aí, porque é onde máis determinante se amosou no Deportivo. Móvese ben, porque se move ben, pero que aí está incómodo. Menos un. -1 y sube a Germán Parreño, un Claro, puesto. Ahí está. ves? Y seguimos con Nsongo Bill, que fue titular. Nsongo Bill Nsongo, ya hemos aclarado en el deporte cómo es la forma Que es correcta. Bill Nsongo. Que es Máis Bill dous. Nsongo. Más Un dos. sólido +2 a Bill Nsongo, eso, que fue Está no top titular por 11, primera vez. Top E non 11. para de subir. Y- No corazón de Bea tamén. Claro, 11 no Power Ranking, número 1 no corazón de Creo que vai volver a ser titular. sí, Sí, yo pues lo tengo ahora claro no también, podes quitar. claro. No, Sin no, duda. sí. Tranquila, sí. É que fai un partido Antonio Hidalgo. máis alá desde bien. máis alá do gol, fai un partido Funcional. moi correcto, Sí. Sí, a ver, eu creo que se vai desdibujando un pouco co paso dos minutos, Sí. polo que falábamos antes, pero, jolín, por fin temos un dianteiro que pelea os duelos, o sea, bienvenido sea. Y que las baja, o sea, yo vi Baixou muchas veces que balón, las sí, baja, lo que pasa es que luego no tiene. Que estaba moi solo. Siempre está solo y no que estaba tiene moi con solo, quién. pero Moi Seguir. exigido, porque que che metan ese melonazo, xa o baixas, pois home. Claro, xa o Sí, o mérito, lógico xa o que mérito tens que é combinar o mérito con é alguén, baixalo. claro. Sí, evidentemente Claro. non é Mulatieri con esa finura técnica como para baixalo No. e darle a un compañeiro, Claro, que é o mellor que ten Mulatieri, pero é un xogador Claro. moi funcional, que tardou demasiado Hidalgo en apostar por el de verdad. Dios, que pena foi o control que se lle escapa e que impropio. Sí, bueno, pero é o que Cousas dixo, que ten que son cousas, vamos, Sí, desde pero logo. se vimos, se o ano pasado un futbolista con 25 anos e con moito máis partidos, que lle pasaba a Barbero o ano pasado? Cal era a diferencia do Barbero entre o Barbero de Primeira Federación e o Barbero que vimos en Segunda? Barbero chegaba o balón á área, estaba na área onde tiña que estar, pero cando tiña que facer un control, iba todo moi rápido. Barbero tiña que zafarse do defensa e intentar controlar, a veces eso, o procesador pita. Pero eso, o sea, supoño que o a mí collerá outro día- con Claro, Hombre, claro. Seguro, e ao mellor se non tuvera marcado o primeiro gol, estuvera a menos revolución, se Eu non creo que estuvera con tanta tamén, sí. adrenalina, pois ese balón o controla mellor, ou lle pega Claro. de primeiras, quen sabe, pero é que esas cousas son son facturas que tens que pagar cando apostas por Sí, chavales desde novos, logo. e o que dixo Urso, a min o que me extraña, vendo isto, porque eu creo que non é casi ser a posteriori, eu creo que vendo que desde que sale. Claro, vendo que fixo Bill en Ceuta non é diferente do que fixo Bill en Sabadell ou do que fixo Bill Mallorca. contra o Mallorca ou do que fixo cada vez que saliu, menos o partido de León, que foi o que no que Sí, estuvo máis foi o- no que estuvo máis Bueno. discreto. Quedámonos sin luz. Ay, voy yo, chicos. Nos quedamos a oscuras. genial. Sí, además, Buah. Por sorte, o Deportivo non fundió negro. Exacto. Pero non sei, bueno, isto... tuvemos un problema técnico, pero non vos preocupedes, ahora volve Lucía. Bueno, o que falábamos, non? De que é raro que non apostara por ela antes.
Sobre todo vendo ademais que o discurso no mercado de inverno foi non vamos firmar un delantero porque confiamos en Bill. Claro. Entonces, Eu creo que non vai ser a solución a todos os problemas, nin hai toda a maravilla do Non mundo. vai ser o xogador que te ascenda, desde Exacto. logo. Pero pode aportar cousas vendo- que che están faltando. E vendo que hai Sí, claro. na Sin ser a dianteira ahora solución mismo, absoluta, claro. pero claro, ahora mismo para min entra na pole position do dianteiro e a día 16 de marzo, que cando estamos grabando, é o dianteiro máis completo que pode ter o Deportivo. Sí. Sí, encima, o sea, tuvo a tranquilidade de meter o gol, non me parece fácil, de verdad. Non é tan No sé si fácil, lo hubiera metido Copé menos dominante, Non me parece fai nada ese fácil. control, Sí. para abrir o espacio Cando para ti todo está pasando, o partido vai a un ritmo que Claro, tú non no, estás no. acostumbrado. e nin sequera esperas ese balón. No, porque ten que reaccionar ben. non é sí, me dan el pase e sé que lo voy a recibir, é como reacción, control. O único que lle sobraron definición. foron 7-8 minutos da segunda parte, Sí, de que 12. eu creo que non Que foron normal. culpa del. Tiña que estar fora do campo antes, pero... 1+2. Un más dos, un sólido más dos. Si entramos con los suplentes ya, no entró por Loureiro, que se lesionó, y le habéis puesto un sólido más uno Sí. a la full experience de Loureiro. Sí, bueno, é que Cuarto, colócase cuarto. eu Muy creo bien. que non vi... Yo es que la segunda parte no la vi. Eu creo que non vi ten que xogar. O sea, eu Sí. sin comprar esa inconsciencia que vos, los jóvenes, lle comprades a Novi e todo, ainda así, ten que estar por diante de Comas, pero vamos, clarísimamente, creo, porque prefiero... Porque che permite xogar ao que estás máis cómodo. Claro. É como que falábamos de Bill ou de outros delanteros. Non dá igual os goles que marques, o importante é os goles que creo o equipo cando ti estás no campo. Pois con Novi é un pouco parecido eso, non? Dá igual que ti o mellor te equivoques de vez en cando, pero a maioría das veces o equipo pode facer as cousas que piden. Ben que non lle afectara tamén o de salir do equipo, Sí. que moitas veces... Que eso xa o comentamos Sí. a semana pasada. A mí Sí. non me gustou No, nada no, esa non gestión, pareceu igual que o moi bo. cambio en Zubieta, sí, entendino. Esa gestión de fallas, te quito porque está alguén por detrás Sí. llamando á porta. Home, pois o que estaba chamando á porta Pechou unha. pechou unha bastante cedo, sí. Sí, eu creo que vai volver a ser titular, Non me extrañaría nada. Tería todo o sentido do mundo, porque ao final é un xogador eso, con potencial tremendo e que, insisto, permite que o equipo estea máis cómodo defendendo cara adiante. Aparte de defender mellor a área. Pues muy bien, Novi. Esperemos que vuelva al 11 titular. Y tenemos ahora a Cristian Herrera. ¿Qué jugó Cristian Herrera? Yo no lo vi, me lo perdí. Y jugó bien, porque le diste un 0. Creo que se lle crucificou moito polo que falla, que entendo. Bueno, o sea, non aí podes sí. no la fallar a puedes que fallar. tes, Podes Yo la fallar. vi, y no la puedo porque me fallar. parece antinatural Sí, total o que quere facer, sí, sí. sí. porque é zurdo. Porque vai Mm. conducindo coa esquerda cara a súa perna dereita para proteger o balón, pensando que lle pode chegar ao central. Ralentiza a carreira unha Claro. barbaridade porque ten medo. Non ten unha carreira medo, natural. ten En medo. diagonal cara a portería porque lle ven un defensor e me la va a coger o puedo non rematar tan cómodo, entonces vou cara a outro lado, pero coa esquerda porque son moi zurdo e remato coa esquerda porque son moi zurdo, entonces cando ti vas cara ali, solo che queda ese golpeo ao palo corto. Es que yo Que al era final donde vi, estaba o sea, vi la que tapando. falló y luego vi que le pusiste un 0 y dije, bueno, algo tuvo que hacer bien. Eu, Entonces, porque eu, a mí me gustou. Porque máis nota alá de eso, negativa, sí. nota negativa, sí. A min é que a min sí, yo estoy é que con Jorge sin haber visto. resolve alto no desconto, pero o sea, esas ocasións son ocasións que non Sí, se poden- valen puntos, Seguramente está claro. si que non se eu poden diño un 0, fallar. seguramente si Sobre todo- o equipo non gaña, Sobre todo porque non É é un negativo. man a man, non é un man a man que te encontres con el de repente. despois no, do tempo por do Ven suposto. correndo desde o centro do campo e con Claro. moitísima ventaja. De feito, hai un momento que o defensa dimite de perseguilo, ni siquiera vai por ele. O defensa casi máis cambia a dirección da carreira e por se acaso o balón queda rexeitado. Sí, hai un O sea, rechace. ni siquiera vai a tapar. O sea, tes todo o tempo do mundo. Ostras, que non estamos falando de outro canterano que entra. Non é Fabi ou non é. É un tío que ten probablemente despois de... Bueno, despois ou sin despois. Quen ten máis partidos en segunda división no Depor que Cristian Herrera? Ningún. Loureiro non creo. Nin creo que Loureiro. O sea, Cristian Herrera estamos falando de... Sí, sí, o sea, un no, tiña que metela, experimental tenías que punto. marcarla, sí. Claro, son ocasións que tes Escudero. que marcar. Sí, Claro. porque sobre todo por eso, porque se o gol de Alti non entra, nos tiraríamos de los pelos. Ao final son esas, Tendría un son menos esas tres. cousas que necesitas. Sí. Probablemente. Que pasa que como Claro. gaña o equipo, e a min sí que me gustou xogando entre liñas, de feito participa na acción do gol, recibindo ben entre liñas, xogando con Mulatieri. Bueno, a ver se non é un pouco o efecto estoico de xogo ben, pero non termino de Que foi un concretar. pouco que lle pasou Que o ano foi o que lle pasado, pasou o xa, ano pasado. O ano pasado Cristian, pasa que despois quedou un pouco o meme, pero o ano pasado Cristian empezou xogando moi ben.
O que pasa que Totalmente. fallou un par de goles, veuse abaixo e despois Logo xa non facía nada ben. non deixou de facer o que facía ben. Entonces, bueno, aí está. Bueno, Vai ter que pues un xogar. sólido Sí, cero. vai ter que Entonces, Claro, xogar. va a tener que jugar. Pues un sólido cero a Cristian Herrera y Mulatieri. Seguimos con Mulatieri, eso que Zaka no jugó ni un minuto, entró Mulatieri. ¿Cómo lo visteis? Un más oñe, dimos. Ben. Sí, muy bien, entonces. A min Que al final Es que todo se o que entraron toca- todos en el 70 y pico, además. Sí, ¿no? O sea, pero ten a ao capacidade, pouco que xogou, os vales claro. que toca facelos vos. nas dúas xogadas clave que hai que veo que o Depor fai na segunda parte está el. A descarga está a Mario para a ocasión de Cristian e no gol é o que protege o que se fai fuerte un pouco aí antes de pero girar. moi ben protegido, e que iso ten moi ben. Claro, por eso. Un xogador que xogando de espaldas, se lle das o balón ao pé, é moi bo. Sí, sí. Entón, é unha pena non aproveitalo máis, Claro. insisto, é que Mm. ben, dá moitísimo máis que Zaka, entendendo eu que o partido tamén pedía Zaka, ni moitísimo menos estou aquí dicindo que Zaka é normal que non xogase, eu creo que a mí o partido pedíame a Zaka para atacar eses espacios, para ser un poquinho máis vertical, máis agresivo, pero Mulatieri xogou ben, xogou ben, a ver si isto lle dá un poquinho máis de Aquí confianza, porque eu vai- creo que a xente vai ter que levantar a man agora. o sea. exacto. Y por Bueno. último, lo que me tenéis que explicar, que es Barcia. ¿Qué ha pasado? Sale, Bueno, o de Barcia. quedamos É complicado de explicar, Es que yo no lo entendí. O sea, bueno, leí en Twitter como Barcia lleva un minuto en el campo y le han Es que sacado la fue amarilla. Que literalmente. salió a forzar Es que la fue amarilla así. o algo Fue así. tétrico. Pero ¿cómo vas a ir a forzar la amarilla sin tampoco non está supo jugando? O sea, no gestionar tiene un pa sentido. un, eu Foi creo. tétrico. Cando xa o tiña moi encarado, porque ibas hacia fora. O sea, A ver, vamos a partir da base de que é moi difícil un xogador que leva 9 partidos sin xogar desde logo. entrar no Xa, pero partido tiñalo e rendir. feito, me refiero. Temporiza, Pero sí. é unha situación moi clara. Temporiza, onde defensa recula un central. poquito, que o tes xa indo hacia fora. Sale a banda e Conrad simplemente o amenaza un pouco e xa lle mete o pé, aparte o pé dereito, precipitado, en vez de temporizar, esperar, darlle Claro, para, porque non para é, fora. non é que lle saquen a tarjeta por verse superado e ter que facer a falta. No, é que lanza a moneda para ir a roubar. Exacto, un central non pode facer eso. Eu creo que viña coa súa última experiencia, que foi o partido contra o Cádiz en Liga, de deixar que sitio a deixou o Tabataz, sitio a sí. Tabataz e dixo, vou entrar. Spoiler, salió mal. É unha pena porque ahora mismo non sabemos como está Loureiro e igual Barcia era a oportunidade de que se non entraba de inicio, pois o mellor como suplente ou tiña máis posibilidades, porque tampouco o Gomas anda moi ben. Bueno, quinta tarjeta, non vai estar contra o Zaragoza. Entrou e se foi. Demostra un pouco por que non xoga máis. Está nun lugar oscuro ahora mismo. Sí, desde Barcia, logo. hai que recuperarlo, porque ademais Sí. o Depor invertido nel non firmando máis centrales. O sea que... Está en un lugar oscuro, pero sigue en el top 16. Barcia, ahí está. Sí, Cada vez cando máis postos, pero... Porque va sin xogar un montón. Pero é como Bueno, estaba claro, como es Germán verdad. Parreño, estaba como Germán Parreño. Sí. Es verdad. Pero bueno. Bueno, pues esto fue todo el partido. Ahora nos toca Zaragoza, sábado a las 9, no sé ni para qué digo la hora, sí, ¿Cómo era no? bastante fácil. Todas. Bueno, acaba de salir o claro, horario de Málaga. Málaga e non é Non é ás un partido 9. ás 9 da noite. Bien. Menos mal. Para pechar a Semana Santa, sábado 4 de abril ás 6:30. Menos mal. Recordemos que xoga o Depor tamén en Riazor antes o martes de Semana Santa tamén contra Córdoba ás 8. Y a ver qué pasa el sábado contra el Zaragoza, porque yo... O yo Zaragoza creo que non enlazou victorias seguidas, pero antes de visitar Riazor, Llega- enlaza dúas. É o Llega é o motivado. paradigma Manchester Ceuti que lle bauticei en primeira federación. Non vos fijachedes que o Sporting de Gijón, que dentro de 2 semanas xoga contra o Depor, onte metiulle 4 ao Castellón, pois aí está. O Zaragoza, hai 2 vitorias consecutivas. Es unha cosa. Unha en Cádiz. Está aí, está no ambiente, nótase. Veremos a ver qué pasa el sábado. Ahora el Depor, desde luego, tiene los deberes de hacerse fuerte en casa para esta recta final. Es muy importante, muy importante. Bueno, aí vos queda o Power Ranking. Os 3 primeiros puestos quedan igual que estaban con Soriano, Altimira e Villares. Despois Nouvi, Baixa Coagliata, Mella sin xogar igual. Aquí Claro, a ver non que pasa xogar, con non Mella, xogar non é o xogar que te... Non xogar é o que te... Que fagan grandes partidos e seguro que caen. Exacto, é bueno. O resto non Eso, xogan. vai subindo, Vile a subida un pouco máis... Subeu Parreño Sí, subió uno. Porque baixou Luismi. increíble. Subió uno Parreño. Bueno, y antes de terminar vamos a hablar de que, bueno, el Depor juvenil quedó eliminado contra el, Sí, contra o Barça. Contra o Barça, que acabou perdendo na final contra o Betis un 4, se non me equivoco. Pero bueno, eu creo que foi para estar orgulloso. A reacción... Xa solo estar aí Mira, é un mérito. eu creo que moitas veces non hai perspectiva con esta canteira. Outro día comentaba o con... Non sei con que non comentaba de que, claro, aquí moitas veces a perspectiva é de que o Depor sigue sendo un grande.
por supuesto que sigue sendo un grande históricamente, pero que ahora mismo Desde a logo. distancia deportiva entre o Depor e calquera canteira de primeira división, Desde logo. non falemos xa Do Barça. do Barça, é de galaxias. Claro, é que eu falaba na previa do partido e decía, é que o Depor leva anos a nivel de canteira codeándose con equipos que teñen os seus primeiros equipos, valga a redundancia, en primeira división. Estando en primeira Claro. federación. Estando en primeira Claro. federación xa Claro, o moitas sea, veces. Por eso claro. que Abegondo non baixou. parece, claro, Abegondo recorta esa distancia, pero xa ser capaz de meterte na Final Four despois de competir a un equipo como Barça. Outro día surxo recitábamos os juveniles que podían estar na Copa do Rei co Barça que non están. Lamine Yamal, Pau Cubarsí, No, é que vai a broma. Mar Bernal, eses poderían... E aínda así, moitísimos juveniles do bueno, Barça claro. están co Barça Athletic. Claro, o sea, claro, xa por non eso. están co primeiro equipo, co Barça Claro, Athletic. entonces que... competir ya este tipo de canteiras, levalas ao límite, forzar unha... Ostras, ten que ser un mérito Sí, tremendo. foi, o sea, además que vale, perdes, quedas fora, pero además con unha sensación de 3 goles que foron 3 errores como moi puntuales, sabes que foi unha pena, verdad? Unha vez chegou a prórroga foi como, lo tenemos, pero bueno. Bueno. É para estar orgulloso. Xogaron Samu e Pablo, e nótase. Bueno, pero que son juveniles. A veces olvídome Claro. de que son tan Son novos juveniles. cando se vexo co Fabril, Claro. e nótase a nivel de ritmo Claro. unha pasada. Y luego está el Fabril que empató, ¿no? Pero O Fabril sí, empatou en gimnástica segoviana. Xa a priori era un resultado bo, ir a gimnástica segoviana donde non perdeu o equipo local. Sin e sacaron Samu empate. Fernández, porque Sin viña de Samu xogar a Fernández Copa non foi nin Juvenil. convocado, Claro. dudábamos se iba a xogar, non foi nin convocado, porque claro, viña de xogar 120 minutos, Claro. e sacar un empate pareceme máis que meritorio, pero que encima o día seguinte, o domingo, perde o Oviedo, co Ávila. Na casa, ademais. O sea, non é só o que manteña o seu liderato, sino que ahora a distancia é de 2 Despois da tua puntos. visita máis difícil que che quedaba, seguramente. Sí, desde logo, sí. O Oviedo aínda lle queda xogar contra a Gimnástica a penúltima jornada. Entonces, bueno, o Fabril algúns pensaban que iba a Moi flexar, pero Pero muy Dicen que iba a bien. afloxar e afloxou. Ay, pero Dios. sí, aí. Esto soy yo como Ve colto. collas facturas, E collas todo. facturas. Un momento de facturas. Bueno, y luego el Depor a banca, que muy bien, ¿no? Sí, Perdió, pero Pero no me deja decir perdió solo. Vea. No, perdeu dunha forma moi digna que creo que é a todo o que podes aspirar cando xogas contra o Barça, a perder dunha forma digna. O Barça leva un partido perdido en toda a temporada, que foi coa Real Sociedad, e o resto dos partidos son goleada tras goleada, o sea, da igual. Real Madrid, Lembremos que o partido de ida, 8-0 claro, y el descanso. partido O sea, de ida. fuche este 8-0 ao descanso, e recordamos que o sábado te fuche 0-0 ao descanso, non foi hasta o minuto 66 cando meteu Marta Torrejón un gol encima da rabia, E xa, por como foi. entrara todo o Arsenal do Barça. Efectivamente, tuvo que recurrir, claro, que mirabas para o banquillo, é que eu, de feito, escribí na crónica, vi a Fran Alonso como super animado, revolucionado, dando muchísimas instruccións todo o tempo, aplaudindo, e miraba para Pere Romeu e vía o casmaos nos bolsillos, hipermega espera, tranquilo, espera. e decía, claro, é que se Pere Romeu fai así, Era vía como... a Alexia, a Kika, a Vicky López, a Eva Payor, claro, é que como non vas... Era como o A meme este de Graham. Simeone, de por qué no sonreíste cuando marcó el Atlético, porque estaba Messi calentando. Pues esto era igual. Era eso, pues, eso mismo. Pero bueno, derrota moi digna, non quita que o Barça foi un asedio, pero bueno, o Pero problema... creo que era un partido para ser sólido defensivamente, eu vin un E anaco aínda e así, gustoume o moitísimo. Depor non renunciou a esa valentía que está mostrando nas últimas jornadas de, vale, o Barça é o equipo que mellor presiona posiblemente do mundo, se non o mellor dos mellores, pero vamos a intentar sacar a xogada. Evidentemente chegas hasta onde chegas, pero bueno, tuvo unha ocasión bárbara moi clara que se llama Etes, bueno, era un 0, houberes perdido seguramente igual, pero jolín, que non foi nada que ver co da primeira volta, desde logo. Entonces, bueno, o Depor durou hasta que duraron as axudas. Claro. Que cando tes diante normal, as xogadoras claro. que tes e as axudas non chegan, te comen. Pero bueno, moi digno. Este fin de semana non xoga o lunes. Que lle vai vir moi ben ese día extra para recuperar pernas, eu creo. O sea que... Bueno, pues esto es todo el fin de semana del Depor que hemos tenido. Lo que dijimos, el sábado a las 9
nos visita el Zaragoza, sin afición, creo, ¿no? No viene... Sí, por lo menos sin desplazamiento organizado. Exacto. Por lo menos sin desplazamiento organizado porque no se venden entradas visitantes. Exacto, así que nada, veremos qué pasa y esperemos que el Depor eso se haga fuerte en casa y podamos venir el lunes celebrando una nueva victoria. Así que nada, chicos, esto es todo. Nos despedimos, nos vamos a celebrar el cumple de Jorge. Sí, Hoy no se trabaja. Ahora Es mismo. festivo. Chao.